Vaya, estes nenos deixanos coa boca aberta. Despois deste espectáculo non tes ganas de mover o corpo, Icía? Sí, Zaira, pero non te preocupes, que estes nenos de sexto de primaria teñen máis talentos. Vamos a enseñar unha batalla de baile que seguro que está a altura de todas as actuacións competitivas. Un forte aplauso para eles. Benvidas e benvidos a esta batalla de baile. Estades a piques de ver algo inédito. Vanse enfrontar as dúas bandas de baile máis poderosas do momento, os lobos e as águias. Estades preparados? Que comece o espectáculo. While we can be tamed, and we're turning the 4 into a 0. Que nunca se acaba esta luna.
E agora chegou o momento de votar polo voso favor. Que como vou gañar esta batalla? Queredes que ganen os lobos ou as águias? O desafío é completamente imposible dicir. Os dous equipos gañan a batalla.